esperar que cheguen as mulleres. Pois aquí tedes as cantareiras da Asociación Cultural San Xoán de Xornes. Non ten nada que ver, isto para os máis maiores daqui da parroquia, non ten nada que ver con a sala de festas que había aquí na Coruña, nada que ver co Xornes activo. A Asociación Cultural San Xoán de Xornes, que ademais van interpretar dúas pezas do repertorio da señora María, un canto e un maneo de Silvano. Que na miña vida che volvo a falar, che volvo a falar, che volvo a falar, e vaite dai, xa podes marchar.